É a forma psíquica de todo. Se é pele abaixo, como iso digo che todo. Vou disfrazado. Nos mandamos o volado. Hoy vou en comparsa. No, que pescadería. De todas formas, con lluvias espesas. Ya. Pero que dan chuvia para a tarde. Pero sobre todo o mogollón para a tarde. Sí. Aparte dis que igual sacan avisos de alerta naranja e todo. Non luxen a máis. O desfile acaba xa najado, tío. No, no pabellón no, sí que non. Andiamo, niente, tu hai, o come ci vediamo. Diola, as patas. Vou saber que trouxeron da cofradía un sobre para cada grupo político. Trouxeron nos hoxe, non lle deron entrada, pero... Un regalo, un regalito, un legalito. Le pasa a la cofradía. ¿Eh? A ver. Cada fruto que dan o encabezamento vestido. Que máis? Vamos para apoiar. Vale, gracias. Agora con mucho silencio esto. Yo no sé qué es eso. Bueno, empezamos porque xa pasan uns minutiños das 8:30, estamos todos. Empezamos coa sesión ordinaria do mes de febreiro do pleno da corporación. O primeiro punto de orde do día é aprobación se procede de actas de sesións anteriores. Traemos 3 actas, 2 que estaban pendentes do secretario que está de baixa, que non las puido achegar por fin, e máis a do mes pasado do 31 de xaneiro. Algo que comentar sobre as actas, Partido Popular? No, nada que comentar. Partido Socialista? Nada.
Venega? Nos unha errata que está repetida varias veces ao longo da legislatura, que é o apelido de Paula, que é Simal, non Simil, que, bueno, non ten maior importancia, pero Corriximos, que se corrixa. Sí, se pode. corrixese ese dato, que é importante que estea ben, ainda que pareza que non, e pasamos a votar entón. Vale, votos a favor das 3 actas, podémoslas votar en conxunto, se vos parece. Votos a favor da aprobación das actas. Abstencións. Unha abstención. Non vi. Miras. Porque non estaba. Claro, Sandra, non estabas na última, nas Sí. anteriores sí. Só máis teño da que non estuve. Facemos constar que solo na que non estiveste? Abstención? Sí. Vale. Queredes que figure como abstención nas que non estivestedes? Sí? Vale. Entón, a favor nas que estivemos e a abstención nas que non estabades. Vale. Ben, o segundo punto de orde do día é dictame sobre acordo de abono retribucións en situación de incapacidade temporal. Bueno, tal como se comentaba na comisión informativa, a disposición adicional 54 da Lei 6/2018 dos Presupostos Xerais do Estado para o 2018 modifica o réxime retributivo aplicable á situación de incapacidade temporal nos entes públicos, eliminando as restriccións e o réxime de descontos que fixou o Real Decreto Lei 20/2012. Esta disposición adicional ten carácter básico e prevé que cada administración poida determinar as retribucións a percibir polo persoal ou o servizo neses casos. De acordo co exposto, proponse a adopción do seguinte acordo. Garantizar o persoal do Concello de Muros incluído no réxime xeral de Seguridade Social, sexa funcionario ou laboral, un complemento retributivo dende o primeiro día de IT que, sumado á prestación do Rexistro Xeral de Seguridade Social, alcance o 100% das retribucións que o persoal teña acreditadas no mes de inicio da incapacidade mencionada. Declararse en efecto calquera acordo anterior contrario a esta proposta. Había unha proposta do Partido Popular de facelo con efecto retroactivo, me comentan que legalmente non é posible porque sería moi difícil de justificar a retroactividade. E entón, como falábamos na comisión informativa, queda así entón. Vale, a proposta vai tal cual estaba, sin esa proposta do Partido Popular, que por cuestións legais non é fácil de aplicar nin de justificar. Partido Popular. No, pois nada, bueno, é unha lástima que non se trouxera antes para que, como en todas as administracións públicas, pues, se pudera ter efectos de 1 de xaneiro. Se adoptou no segundo acordo para mellorar o emprego do presidente Mariano Rajoy e, bueno, non temos máis que comentar. Nos pedimos na comisión que se aplicara desde 1 de xaneiro e pendente dos informes de intervención que non se sabía en ese momento, pero se non se pode, pois, bueno, é unha pena que non se trouxera antes, outra cousa máis que perxudica os traballadores. Partido Socialista. Nós xa votamos a favor na comisión informativa, parecenos moi ben que se abone esta retribución en situación de IT aos traballadores e esperamos, bueno, temos a sorte de que a legislatura está acabando e non van ter que volver ao xulgado os traballadores para reclamarlle a vostede que lle pague como fixeron en 42 ocasións, que 42 demandas presentadas. Entonces, pois nada, que estamos de acordo, por suposto, en que se aplique ese novo reglamento. Venega. Bueno, nos queremos pedir desculpas por non ter asistido a esta convocatoria da comisión informativa. Non podemos asistir porque ningún dos dous por motivos laborais podíamos vir. Queríamos tamén facer unha reflexión de cara á próxima legislatura que se intente por parte de quen estea gobernando que os horarios destas reunións sexan nunhas horas nas que todos os concelleiros podan participar, porque somos moitos os casos nos que hai xente que non pudo vir a comisións das súas áreas porque teñen que traballar e demais. Eu creo que habendo unha hora na que máis ou menos todos podemos, como é a hora dos plenos, que sempre máis ou menos todos podemos vir, que
que sería fácil que tamén para as comisións informativas cada concelleiro na súa área poder asistir ás súas comisións, non? Ao final, sempre acabamos aquí vindo os mismos, sexa ou non sexa as áreas que soubemos defender, nas que soubemos traballar, e creo que redunda no beneficio de todos e de todas que sexan as comisións máis participativas posibles e que sexan unhas horas que sean acaídas para todas. Vale, dito isto, sobre esta cuestión que se debate aquí, nós estamos totalmente a favor. Todas as cousas que redunden no beneficio dos traballadores sempre terán o noso apoio. Algo máis, Partido Popular? Nada máis, gracias. Partido Socialista? Nada máis. Venega algo máis? Non? Bueno, eu solo engadir que o horario das comisións informativas foi falado e comentado aquí entre todos os grupos e de feito houbo baile de horas a solicitude dos portavoces da oposición. E sobre todo Venega. Se cambiou e sempre se comentou aquí a hora das comisións informativas. Xa, sempre insistimos, sobre todo eu, en que cando pudera vir podía, pero que se intentara poñer unhas horas nas que se puderan. As últimas veces que falamos, personalmente demais, falamos de que era mellor a partir das 2:30 ou as 3. Non, puxestes ti as 8:30, perdón, Manuel. Fuxes ti? Fai 2 anos. Fai 2 anos, non. Xa está, Fai 2 anos eu dixen que pero podía vir ás 8:30. Vale, acabou. Pero que non quere dicir que pode vir eu, que hai máis xente que non pode vir. Eu tampouco podía vir ás Traballo 8:30. que é moi participativo. Manu, por favor, xa está, vale. Pero o horario comentouse, e de feito fixenos en varios horarios en función do que se falaba aquí e comentaba. Pasamos a votar entón. Votos a favor da proposta? Moi ben, queda aprobado. O terceiro punto da orde do día é ditame de expediente de transferencia de crédito entre partidas número 352/2019. Bueno, en este punto o que facemos é unha transferencia de crédito para poder garantir a aportación propia, a aportación municipal para a obra do arreglo do Cine París. A aportación municipal ascende a 70.665,86 euros, a aportación municipal, e a provincial 225.404,88. Entón, como estamos en proceso de ir sacando as obras á licitación, en esta nos atopamos coa necesidade de ter que facer unha transferencia para poder facer frente a esa aportación municipal. Entón, o que traemos a este pleno é esa transferencia para poder aprobarse aos pliegos o vindeiro luns na Xunta de Goberno, que están listos, o único que falta é isto, do Cine París, e empezar coa contratación da obra. Partido Popular. Bueno, antes de nada, quería comentar que no dictamen da Comisión Informativa parece que votamos a favor, pero nós só estivémonos, eu o que teño anotado e creo que ya estivémonos. Entonces, lle rogaría que correxiran ese tema. Estivémonos, sí, nós tamén. Sí, de Paco, sí. Sí, estaba Sí, Paco. e abstiveronse. Sí, estaba Paco e abstiveronse o Partido Popular e o Partido Socialista. Sí, porque eu teño anotado. Bueno, pois en canto que a modificación en sí, pois bueno, propoñen unha modificación para a primeira fase de rehabilitación do Cine París, na parte que lle toca ao Concello, que son 70.000 euros. Segundo di o informe de intervención, as partidas minoradas, das que se quitan os cartos, vamos, son susceptibles de reducción, sin que afecten ao funcionamento horario dos servicios, pero tamén di o informe de intervención que esta modificación vai en sentido contrario ao cumprimento da regra de gasto, por lo que advirte que considera necesario que se suban as tasas, impostos e precios públicos para non poñer en risco o cumprimento da regra de gasto no 2019. Isto é, unha vez máis, pois unha das nefastas consecuencias da incapacidade do goberno local pois de non facer uns orzamentos en 4 anos. Unha xestión, unha mala xestión que imos ter que pagar todos os muradanos. Un dos bons efectos que teñen as eleccións pois é que espabilan e entonces empezan a sacar as obras a ver si xa que se poñen con esta, precisamente se poñen cas do POUS 2017 o complementario, que eran o de Rateira Vistabós, que xa vimos que tamén iniciaron o procedimento, e o da Agra da Filgueira. O que pon en evidencia pois que antes non o fixeron, pois non sei se por pasotismo ou se é que estaban esperando
agora estar en pre-campaña para facer as obras, ou que? De momento nada máis, gracias. Partido Socialista. Bueno, nós estamos de acordo que se fagan as obras canto antes. Todas as obras que están pendientes, que son unhas pouquiñas, porque non, por lo mismo que di a voceira do Partido Popular, pola incompetencia do goberno municipal, son uns vagos e uns incompetentes, todos non son capaces de sacar ninguna obra adiante. Nin obra, nin nada, e menos un presuposto. Cal é o problema de facer unha transferencia de crédito? Pois andar con 50.000 problemas, porque se tuveran un presuposto, en ese presuposto superan o que é un presuposto que non teñen nin idea, nin se preocuparan en ningún momento, pese a que escuitamos en todos os plenos, estamos trabajando en ello, pero é unha mentira máis. Eu recordo que empezamos esta legislatura que a gran mentira da señora alcaldesa de que tiña permiso de portos para facer as festas do Camp, que era de San Pedro, que lle había acabado de chegar por fax. Mentira cochina, que ainda non presentou o seu papel. Empezou a dicir, non teño ningún problema en que vexo papel. Pasaron 4 anos, estamos sin papel, e porque non podemos ter papel porque non chegou nunca, porque non lle deron. Aquí pasa o mesmo. Temos que facer obras e temos que facer calquer cousa e, como sabedes, a maior parte das subvencións exixen unha achega municipal. Para ter esa achega municipal hai que ter un presuposto, porque non o poden inventar. Entón andamos pelando de un lado e de outro, e claro, o interventor informa e di unha minoración nas partidas que sí pode minorarse. Lóxicamente, estamos a inicio de ano e non se saben que se van a invertir, non saben se van a chegar ou non van a chegar as partidas. Se miramos para atrás e somos un poquinho conscientes do que ven pasando, se sacamos, como din na sexta, se tiramos de hemeroteca, vemos que as partidas non chegan, que se esgotan antes de chegar a final de ano, como en todos os concellos, non solamente en este. Pero claro, o interventor non é adivino e di, eu non sei o que vai a pasar. Si, señor, minoran as partidas, pero non sei se van chegar ou non van a chegar. Entón, que pasa? Non lle queda máis remedio que andar pelando do presuposto, de a ver onde podo sacar, para convencer de que vou facer esta obra. Non vai facer esta obra en ninguna. Non a vai a facer, porque son incapaces de facer nada, está claro. Durante 4 anos xa vimos o que fixemos. Nos imos nos abster porque sí somos partidarios de que se realicen as obras, por suposto que sí. Ahora, o fundamental para poder contratar e facer cousas distintas, vamos a decir, cousas que non se fixeron anos anteriores, como pode ser o pago da luz, que tampouco foron capaces de pagala, e era un pago normal que ven de toda a vida, porque luz témola desde toda a vida prácticamente. Non hai partida para isto, non hai partida para nada. Entón, como non hai partida, hai que facer transferencias de crédito, e ven o pleno, a que desde o pleno lle aprobemos as transferencias de crédito. Como as consecuencias son peores, non nos vamos a empeorar máis, o sea, xa estamos bastante mal con este goberno, que é un desgoberno, como para que non se podan facer as obras. Non vai facer ninguna obra, pero, dende logo, non é normal que se goberne a base de decretos ni de transferencias entre partidas, transferencias de crédito entre partidas. O normal que se goberne, e ela dixo desde un primer momento, a señora alcaldesa, baixo a súa ignorancia política, de que non lle facía falta un presuposto. Para que fixo non, claro que non. Aí estamos. Entón, ahora mesmo pasa o mesmo. Resulta que se encontra que lle fai falta un presuposto para facer calquer cousa. Entón, ven e di, unha transferencia de crédito, outra transferencia de crédito. Como sabemos, gobernouse así durante 4 anos, a base de transferencias de crédito, porque non existe esa partida. Cada vez que se aproba un POS ou calquer plan, se prevé de ano para ano, nós sí sabemos, porque nós fixemos os nosos presupostos, e están aí, e a señora alcaldesa tira deles, le encantou, creo que vai levar unha copia para a súa casa cando marche, agora en maio, cando se vayan, vai levar unha copia e seguramente a van embarcar na casa. En esos presupostos gárdase unha parte para esas achegas municipales dos plans provinciales, que máis ou menos, ou dos plans, vamos a chamar X, que máis ou menos se prevé que son dunha cantidad e un tanto por cento gárdase para aí, para eses plans. Pero para iso hai que facer un presuposto, senón non se pode gardar nada. Entón están tirando do presuposto que deixamos nos feito. Fai 4 anos e necesitan transferentes de crédito. Volvo a repetir, ímonos a abster, pero gracias a Dios que se acaba, pero así non se goberna, señora alcaldesa. Xa sabe usted que non se goberna así, xa se dá conta. Bueno, creo que se dá conta despois de 4 anos. Rematou? De momento, sí. Venega? Ben, nós evidentemente estamos a favor de que se desta partida,
Entendemos que o apropiado sería que tuviéramos uns orzamentos aprobados. Van 4 anos alá e non se conseguiu. Non vou insistir máis neste tema, porque isto é un tema bastante cansino xa. Pero, obviamente, o gallá que antes de que acaben estes 2 meses que quedan se empecen polo menos a retirar os andamios. Oxalá que nesta legislatura poda quedar comenzado a reforma do Cine París. Bueno, a respecto do que comentábamos antes dos horarios, sin querer entrar en máis polémicas, porque eu o único que quería facer era unha reflexión e non me vou referir máis a eso. Eu creo que o horario do pleno no 99% dos casos todos podemos vir. O outro, se hubo que mover tantas veces, será porque igual non era o máis acaído facerlo polas mañás. Nada máis. Será para meterse a traballar, Manolo. Partido Popular? Bueno, pois nada máis, simplemente incidir no que pode supoñer esta modificación de transferencia de créditos. Efectivamente, levamos unha legislatura de transferencias, de recoñecementos extrajudiciais, de decretos e de modificacións. Hai unha cuestión que se nos preocupa algo e é que na proposta de ditame de alcaldía di que esta modificación se expón ao público na sede web do Concello, no portal da transparencia e no tabuleiro. Nos, a verdad é que fomos incapaces de atopalo tanto na sede do Concello como no portal de transparencia, que por outra parte resulta bastante opaco, como casi todo o que fai este goberno. Nós tamén nos imos abster, non imos impedir que se faga a modificación, porque agora hai que facela, é unha evidencia que todos temos presente, pero entendemos que esta situación é o resultado da mala xestión deste grupo e, polo tanto, tampouco vamos a votar a favor. Partido Socialista? Nada. Benega? Nada, nós como xa manifestamos antes, vamos a votar a favor despois de 10 anos intentando que se fixera isto, non vamos chegar agora ao último segundo e absternos, e apartarnos. Son 10 anos de loita que por fin terán unha solución. Bueno, pola nosa banda imos a votar a favor, evidentemente, Compromiso por Galicia, por eso traemos a proposta. Nos queremos que esta obra se comece canto antes. Este POS foi un POS con unha elevadísima aportación municipal, máis do que era habitual en este Concello, e non é máis que consecuencia de negociar o POS e de facer esforzos para chegar a un consenso e incluir as obras necesarias para poder sacalo adiante en este pleno. A cuestión é que é posible facelo, simplemente hai que facer unha transferencia de crédito, e isto é o que imos a facer agora. O luns, salvo imprevistos gordos de última hora, aprobaremos os pliegos na Xunta de Goberno e con iso empeza a contratación para estas obras. Pasamos a votar. Votos a favor? No. Abstencións? Nos. Que simpática. Cando non sabe, non se equivoca, nena. Non sabe, sí, Ben, seguinte punto da orde do día son mocións urxentes. Algúnha moción de urxencia, Partido Popular? Non. Partido Socialista, algúnha moción de urxencia? Sí, é que non hai gusta hablar de Manolo. Manolín. A ver, unha máis para dar aquí o venena. Toma. Firmada. Está firmada, vale, Manolín. La lees tú. Sí. Que falta ortografía. Ahora estoy yo.
Estás de coña. Es que yo... Que é pequena, por exemplo. Ah, non sei. Que tampouco. A ver, ¿qué dice aquí? Está leída, verdad? Sí. Sí. Pode explicar as razóns da urxencia. Primeiro a urxencia e logo, se acaso, debatemos a moción. Vale, lémola antes ou non? Primeiro hai que debater a urxencia e entón Vale. explique por que a presenta por urxencia. Primeiro, porque é o día 8 de marzo, o Día Internacional das Mulleres, e hasta aí non hai outro pleno. Entonces, o noso coñecemento era que entre todos os grupos políticos estaba tratando de facer un documento conxunto e como de momento non chegou ese documento, pois desde o Partido Socialista creemos que era moi interesante e convente traer algo ao pleno. Partido Popular, sobre a urxencia. Bueno, como moitas outras ocasións se comentou aquí, pois as datas son fixas e as propostas pódense meter en, esta proposta en particular pódese meter en prazo. Nos non nos vamos a poñer a que se incluya, pero entendemos que pudo entrar en plazo perfectamente. Partido Socialista. Bueno, nos creemos que efectivamente que se pudo haber presentado antes, e volvo a decir cal foi o motivo. O motivo foi que estaba esperando por unha declaración conxunta que de momento non chegou, que seguramente queremos que ainda se está facendo, e creemos que, bueno, que é un día moi importante, o Día Internacional da Muller, e que queremos que un momento importante para solicitar a aprobación dunha lei de igualdade laboral que tanto estamos vendo agora en diversos debates, que si está na cabeza de todo o mundo, e creemos que é un motivo moi importante para non deixar pasar esta legislatura sin polo menos desde o pleno da corporación, intentar que coa axuda de todos se chegue a este fin, a conseguir unha lei de igualdade laboral, polo menos. Venega, sobre a urxencia. Ben, a nós votámonos en contra de sempre que trouxemos mocións, moitas veces justificadas incluso, por vir fora dos prazos normais, dos casos habituais. Nós tamén tiñamos unha moción tipo
da nosa organización que decidimos finalmente non presentar por razóns ideolóxicas, que se dá o debate, pois despois os comentaremos se fai falta. Entendemos que na situación actual que as posturas que están tendo os partidos, algúns partidos que están aquí representados a nivel estatal, igual non é beneficioso que se dé este debate, porque vai crispar posiblemente máis do que vai axudar. Estes anos estábamos actuando con un consenso máis ou menos absoluto, pero a chegada das eleccións está facendo virar os argumentarios de algúns partidos, está executando cousas que son auténticas, desde o noso punto de vista, barbaridades. Consideramos que non vai ser bonito dar este debate, por a nosa parte, se o temos que dar, darémolo, pero vamos votar en contra da urxencia porque consideramos que está totalmente fora de prazo. Houve tempo máis que suficiente, está ademais presentada a prisa, porque en algúns lados cambiaron os puntos por muros, pero hai algún punto no que non se chegou a cambiar. En outros lados hai cousas omitidas, como cando fala dos sindicatos maioritarios non nombran presentar esta moción con tempo para ser incluído en pleno, entón eu o que vos propoño é que o manifesto que estamos preparando para o día 8 de marzo, que sempre se lé, a previsión era ter unha reunión con vos a consensualo con todos, unha vez que este o borrador rematado, entón eu, se queredes, se non o votamos igual, a urxencia é igual, pero se queredes o que si podemos facer é esta reunión que xa estaba prevista a convocar para consensuar un manifesto o día 8 de marzo, pois vos convoco para o remataremos entre todos o gusto de todos os grupos políticos. Pero, bueno, como besades, eu tampouco teño especial inconvinte en debatir a moción e votala, tampouco para nada. Vos? Partido Popular, segunda intervención. Eu alégrome de que esta vez, esta volta, colla a nosa suxestión do ano pasado, de que ese documento que pensa ler o día 8 de marzo consensúe entre todos, parecenos mellor opción ler un documento consensuado entre todos os grupos. Creemos que o tema merece que cheguemos un consenso, porque entendo que os obxectivos todos os compartimos e, bueno, nos respetamos calquera fórmula que se elixa para reivindicar eses obxectivos, pero por nós, e eso, agradecéndolle que fixera caso o que lle comentamos o ano pasado de que consensuara o asunto, pois preferimos tamén debatelo e achegar un documento que sexa acordado entre todos. Prefiren debater hoxe? No, agora, preferimos logo a opción que nos plantexa de consensuar un documento para ler o día nos actos que se realicen desde o Concello. Vale. Partido Socialista? Nós estamos de acordo tamén en asistir a esa reunión e, como non, intervir en ese manifesto, independentemente de que seguimos creendo que o órgano máis importante do Concello de Muros é o Pleno da Corporación, e nós imos a manter a nosa moción. Creemos que é importante que se lea e que se apruebe aquí unha moción, independentemente que tamén queremos que é moi importante que entre todos os grupos políticos se consensue un manifesto o Día Internacional das Mulleres, pero ímolo manter porque creemos que polo menos desde o Pleno de Muros era moi conveniente que salira polo menos algún acordo ou polo menos algún recoñecemento o Día Internacional das Mulleres. Outra cosa será que nos diga que vai a convocar un pleno para aprobar un manifesto ou aprobar unha moción. Entonces cambiaríamos de idea, pero se non se vai a convocar un pleno, como seguimos dicindo que o órgano soberano no Concello de Muros é o Pleno da Corporación, e queremos que o motivo, pese ás ideas de outros grupos políticos e de outros, non sei, de outra xente, nós creemos que é un tema moi importante, moi delicado e que merece unha aprobación plenaria e muitísimo máis, por suposto que sí. Entonces, vámonos manter. Benega? Ben, dous matices polos comentarios que se fixeron. O ano pasado é certo que se trouxeron mocións de urxencia para o día 8 de marzo, porque foi convocada esa manifestación, esa folga, fora xa de prazo para presentalas pola vía ordinaria, por eso se presentaron, nada que ver ca situación de hoxe. Por outro lado, o que comenta a señora Caridad González, que di que o Pleno é o órgano máis competente para tomar decisións e acordos acerca deste tipo de manifestacións conxuntas,
E demais, cando fai un mes se abstiveron alegando xustamente o contrario, que eles aquí non tiñan nada que dicir ao respecto de non sei que, porque era algo que non valía para nada, que non era máis unha declaración institucional. Entón, o mes pasado, como non presentaron eles, a declaración institucional non valía para nada. E agora é o máis urxente, o mellor que pode facer este pleno. Un poquinho de criterio, por favor. Bueno, votamos entón a urxencia, vale? Votos a favor da urxencia? Abstencións? En contra? Pois non pasa a urxencia porque se require maioría absoluta 7 votos. Ben, o seguinte punto de orde do día é dar conta para coñecemento das resolucións de alcaldía da número 1 a 99 do ano 2019 e das xuntas de goberno local do 23 de novembro, do 30 de novembro, do 28 de decembro, do 11 de xaneiro e 31 de xaneiro. Señora alcaldesa, perdón. Toda esta documentación. Isto que nos mandou a cofradía? Para o pleno, para que? A ver, o que lle repartín antes de empezar o pleno son os sobres que deixou a cofradía para que lle repartíramos aos grupos políticos. Eu vin que no noso había unha proposta de moción que a miña idea, a miña intención era preguntarvos se tiñades o mismo e traela para o próximo pleno falada entre todos os grupos, porque como está para todos os grupos, porque agora no momento eu, por exemplo, me gustaría ter tempo para lela con detenimento, estudiala e que tal. Creo que no momento chegar a Inter me parece un pouco apurado, entón así temos todos tempo e o podemos además falar entre os 4 grupos. Eu como presentou hoxe, o mellor tiña intención de que fora hoxe, pregunto. Non tiña especial, bueno, eu falei con el despois co patrón maior e díxome que non tiña especial interés en que fora hoxe, que podía ser outro día. Entonces non era mellor que era o registro de entrada, entonces, e que deixara así. Bueno, pero el deixounos así. Eu non estaba hoxe pola mañán cando os deixou. Cando cheguei foi cando máis deron. Eu non podo falar por el. Eso te dá o que contestaré. Bueno, pasamos ao seguinte punto da orde do día, o último punto da orde do día, que son rogos e preguntas. Antes de nada vou contestar as preguntas do pleno anterior que quedaron sen contestar. Maravilla. Preguntaba o Partido Popular polos decretos referidos a traballadores, como está ese tema, cantas demandas hai e como están saindo as resolucións judiciais. Pois hai varias demandas, hai moitas demandas, pois o persoal temporal que levaba no Concello varios anos traballando, ao pouco de chegarmos ao Goberno Municipal falou comigo para regularizar a súa situación e comuniqueilles que o Concello non pode, de oficio, declaralos persoal indefinido, polo que decidiron acudir ao xulgado a reclamar a súa condición de persoal indefinido. Chegaron varias sentencias, outras están aínda pendentes de celebrarse os xuicios e outros xa foron os xuicios, pero están pendentes de sentencia. Preguntaba tamén a que se refire a factura de Grintal S.A. de información medioambiental. Quintela. Pola implantación dunha aplicación para a xestión das incidencias que comunican os veciños ao Concello. E preguntaban tamén que pasou coa factura dos andames do Cine París que se devolveu. Quintela tamén. Era unha factura con un importe incorrecto, porque cando se falou do precio de aluguer se acordaron unhas tarifas dependendo do tempo, da duración no tempo, co cal transcorrido o primeiro ano se rebaixaba a contía do aluguer e emitiron ca contía anterior, se lle comunicou, se lle devolveu sen ningún problema, volveron a emitir ca contía correcta. Preguntaba tamén que no decreto 1104 2 de novembro se era un importe de 17.945 euros de axuda no fogar, de horas de axuda no fogar, e comentaban logo que, sin embargo, a justificación era por unha cuantía menor, non anotei aquí a cantidad. E entón preguntaban se se perderan a metade dos cartos de axuda no fogar. Bueno, según me informan dende Servicios Sociais, que é quen se encarga da tramitación
destes expedientes, dime que non perdemos nada e que se justificou todo o que nos concederon, que non hai ningunha perda de cartos por falta de justificar. Preguntaba tamén por que hai diferentes tratamentos aos monitorios. En cada caso deuselles o tratamento indicado por Secretaría de Intervención e é certo que foron distintos debido á diversidade de criterios das persoas que estaban en cada momento neses postos. Variaron as titulares de Secretaría de Intervención e cada un pois tiña o seu criterio. Preguntaba pola cobertura de vacantes, que criterios se siguen e por qué? Pois sempre se seguen aqueles que permiten garantir que a cidadanía estea atendida, cando é posible a realización dun novo proceso selectivo faise e cando non, se fai uso das listas que quedaron operativas de procesos anteriores. Preguntaba que obras están facendo no Camping A Bouga, polo que sabemos son pequenas obras de reparación e mantemento, como poda, limpeza, arreglo de duchas e cambio de algunha porta. Preguntaba polas luces do Paseo de Esteiro, tentaremos poñelas en breve, hai orzamentos pedidos, pero coa nova lei de contratos... San Francisco. Isto de San Francisco, non sei o que dixen. Esteiro. De Esteiro, perdón. Luces do Paseo San Francisco. É que Paseo e Esteiro moitos anos foron asociados. Pois eso, temos os orzamentos pedidos, pero coa nova lei de contratos, pois o conto leva tempo porque, bueno, hai un límite de 15.000 euros por empresa, e entón hai que ver a maneira de poder compralos e contratalos. Preguntaba polos pliegos do Bar San Francisco, están listos e van á Xunta de Goberno local que temos o vindeiro luns. Xa as tratamos en anterior Xunta de Goberno local, pero había que perfilar aí uns detalles. E preguntaba tamén se se vai presentar algún proxecto ao GALP. Pois si, nesta convocatoria imos presentar un proxecto para unha mariña tradicional piloto que consiste en que a mariña tradicional sexa máis que o feito de que as embarcacións tradicionais estén agrupadas en un pantalán, que xa non é pouco, porque a verdade é que quedan preciosas aí, pero que se trate de dar máis vida e máis movimento a iso, que sean visitables, que poidan sair a navegar, todo isto xestionado conxuntamente cas asociacións culturais que traballan o tema das embarcacións tradicionais e o Concello. E tamén habilitar un espacio en Sel, na antigua fábrica de Sel, un espacio para obras de reparación e mantemento das embarcacións e tamén unha pequena oficina de despacho para a xestión desta mariña tradicional en esta convocatoria. Bueno, preguntaba o Partido Socialista cantos reparos viñan ao pleno anterior, pois viñeron todos os plenos todos os reparos que vostede puido ver e que os puido contar. Cantos reparos levamos en esta legislatura? Pois levamos todos os inevitables, se os quere contar non ten máis que ver aquí e lle deixamos que os conte todos sin problema. Pero non os dejo ver. Preguntaba canto debe o camping, estou pendente de que me dean o dato en tesourería. Pero debe algo. Pois non o sei, estou pendente de que me den o dato en tesourería. Creo que non, pero non o sei. O último dato que tiña era que non. E preguntaba como van os trámites da reclamación de Espina e Delfín. En este caso é mellor que se dirixe ao presidente da Mancomunidade de Auga, que é o alcalde de Carnota, porque lle dá información actualizada, xa yo comentei en varias ocasións, polo que a mí me consta, sigue traballando en este asunto. Preguntaba o BNG se as brigadas forestais van cobrar todos os complementos aos que teñen dereito, que sí. Preguntaba polo estado da RPT, estamos traballando co persoal na valoración dos postos de traballo, xa hai algún primeiro cuadro de valoración, pero estáse traballando nel co persoal. Temos xa a próxima reunión marcada a semana que ven, creo recordar que é o mércores, estou falando de memoria. Preguntaba pola licitación das obras do POS, algo xa se comentou aquí no segundo punto, estáse sacando a licitación, están en proceso de licitación en Rateira e Vistabós e a Grade Filgueira, e a Praza do Cristo de Tal. O luns aprobarán os plegos do Cine de París e están tamén a piques de sair o mantemento de infraestructuras deportivas e un suministro de iluminación pública de farolas LED. Isto é o que está de maneira máis inminente e pouco a pouco se van a ir sacando todas a medida que estean os plegos e as aportacións municipais, pero xa van indo aí. Preguntaba se van a rescatar as máquinas de dentro do Cine París, sí, e preguntaba polas obras da Illa da Creba e seguimos coa mesma información. Polas luces no Xosé Luís Vara están colocadas, igual que no campo de fútbol de Muros, nos dous se colocaron nova iluminación. Preguntaba pola televisión e internet en Abelleira, están igual, aínda que
parece ser non hai unha nova oportunidade para a televisión con Monterreo no que estamos traballando, pero como non é nada definitivo, pois estamos aínda aí traballando. E preguntaba polos plegos San Francisco, que xa contestei, están listos para a Xunta de Goberno do luns. Vale, estas eran as preguntas que quedaron, logo había rogos. Vamos coas preguntas de hoxe. Partido Popular. Bueno, eu só quería comentar no que é a documentación de pleno, primeiro, que o que nos deron, pois está incompleta de todo. Non sei se tiveron algún problema ca impresión, pero nos decretos aparece a primeira páxina e na volta aparece a primeira páxina de outro decreto, con lo cual, pois, por exemplo, de prórroga orzamentaria, pois nos faltan as páxinas 2 e 4, os decretos 62, 63, bueno, son prácticamente todos. Entón, quería, bueno, se é posible que nos entreguen a documentación correspondente. Ben impresa, vamos. En relación co que nos comentaba o da factura de Grintal, o concelleiro di que é unha aplicación para a xestión de incidencias que comunican os veciños, pois gustaríanos saber se esa aplicación está operativa, porque non a vimos. Na obra do Camiño de Torea quedaron sin colocar algúns elementos como as rejillas e a recollida das aguas que salen por ali polo camiño abaixo. Non sabemos se iso xa vai quedar así ou teñen pensado rematar ben esa obra. Gustaríanos saber tamén se nos pode decir a data na que se instalaron as luces de Nadal. Tamén nos gustaría saber que pasa cos pagos dos trienios aos traballadores. Díxonos en varias ocasións que era un tema que xa estaba resolto, como casi todo, pero resulta que non. Dixeron que se iban ir pagando por orden de antigüedade, pero a nós chegannos queixas reiteradas sobre este tema e nos gustaría que nos aclarara que é o que están facendo. Preguntamos en varias ocasións pola Escola de Serres, quen é o titular da edificación e a que se dedica, e volvemos a reiterar a pregunta porque, como moitas, pois quedou sin resposta. Tamén, bueno, é un rogo, é unha pregunta, por que non se colgan as actas do pleno na web? Porque desde xullo do ano pasado non se volveron a colgar. Pedímoslle que as colguen. Gustaríanos saber se teñen pensado repasar ou reparar as losetas soltas do paseo, dende a Virxen do Camiño ata aquí, ata Peirao, porque xa houve varias caídas e, a parte do peligro que supoñen para as persoas, pois tamén é unha responsabilidade para o Concello. Gustaríanos que nos diga se nos pode garantizar que o Concello cumpre todos os requisitos para poder ser beneficiario das axudas do Fondo de Compensación Ambiental e das de a creación e mellora de infraestructuras vinculadas á prestación de servicios municipais. Estamos falando de 130.000 euros. Queremos que nos diga se nos pode garantizar ou non que o Concello cumpre todos os requisitos para poder ser beneficiario destas axudas. Publícase na web do Concello un anuncio de data 4 de decembro para contratar servicios para impartir actividades nos centros educativos fora do horario escolar. Din que se van a impartir de xaneiro a maio incluídos. Xaneiro xa acabou, febreiro tamén, e nós non vimos en ningún sitio a resolución deste procedimento. Non sabemos se está o servicio contratado, se xa se iniciaron as clases, e se non fora así, pois cando pensan facelo. No Diario Oficial de Galicia, do de xaneiro, publicouse a convocatoria de axudas a concellos para a mellora de infraestructuras nos parques empresariais que cubren ata un 80% do investimento. Hai un montón de cousas que se poden facer e nos gustaría saber se presentaron algún proxecto para cubrir as moitas necesidades que ten o parque e que nos expuxeron os empresarios ali instalados nunha reunión a que asistiu o concelleiro de Facenda. Hai máis dun ano que na beirarrúa que baixa ao Colexio de Esteiro hai un furado pois bastante peligroso para os peóns. Gostaríamos saber se teñen pensado amañalo ou se teñen constancia de que existe, polo menos. Que problema hai para as conexións á rede de auga potable en Bentín? Porque hai veciños que nos veñen a decir que pediron a conexión a auga potable e que lles din que non se pode. E de momento máis nada, moitas gracias. Ben, contestamoslle no próximo pleno. Partido Socialista. Vale.
Hoxe nas contestacións ás preguntas do Partido Popular preguntáballe cantas demandas había dos traballadores solamente. Entonces nós volvemos a preguntar o mismo e a pregunta nosa é: nós sabemos que 30 hainas, seguro, pero nos que hai máis de 40 demandas de traballadores do Concello de Muros. Entonces gustaríanos, como me acaba de contestar vostede a min, que as contara e que nos dixera cantas demandas hai, se son 30 ou máis de 40. Despois tamén explicou aí que había algunhas que tiñan sentencia, outras estaban pendientes de sentencia e de celebrar xuicio, pero non dixo en ningún momento que había algunha donde xa pediron execución de sentencia e donde pediron multas coercitivas para o Concello, e que vostede se la suda, se la fuma e non fai nada con respecto a eso. Co cal, seguimos sumando e queremos saber quen vai a pagar esas multas. Depois hai outra demanda onde lle mandan unha sentencia firme en execución, onde lle mandan repoñer a un empleado no posto de traballo, que sempre lle di que hoy, mañana e pasado, pero o día tampouco chega. Entón, queríamos saber que é o que está pasando con eso, se a contestación vai ser a mesma de que o criterio que os secretarios que veñen cambien de criterios, como acaba de decir con respecto aos monitorios. Barbaridade número 1, pero acabo de decir vostede. O sea, nos creemos que os secretarios son totalmente conscientes de cando unha reclamación hai que pagar, cando presentan un monitorio. O sea, que lle bote vostede a culpa aos secretarios é moi fuerte. Entonces, rogámoslle que nos comunique cales son os criterios esos dos distintos secretarios que dixeron a vostede para que non pagar as facturas dos proveedores da xente que lle ven a reclamar o que vostede non pagou porque non quixo, non porque nos lle votáramos en contra nos plenos, sino porque non quixo pagar, porque as prioridades súas foron outras. Volvemos a decir, lo de la caza e la pesca, lo de los catalanes que vinieron volando, esos todos cobraron, aí non reclama nadie nada porque se pagouse. O Camping Aboga tamén queremos saber canto debe, porque vostede dixo a última vez que non debía nada. E se está vencido o contrato, se canto queda, esa concesión. Queremos saber como está ese tema, se non lo pode contestar no próximo pleno. E tamén queremos saber que parece ser que se comprou un programa informático por 15.000 euros. E que programa informático é e se está funcionando ou se está sin poñer, se está sin funcionar todavía. Que non sabemos se é ese que pregunta o Partido Popular tamén dicindo que é un para información dos veciños, pero, dende logo, os veciños non teñen acceso a ese programa informático que eu sepa, porque eu non son capaz de informarme do que pasa no Concello sin programa informático, nin con programa informático, non sei onde está, nin como se entra, nin se hai unha páxina, se... O que sí sabemos é que ese programa informático parece que costaba 15.000 euros. Entón, rogámoslle que nos explique si existe ese programa informático ou si se pagou, se vai pagar, se vai devolver ou que se vai facer con ese programa informático. Rogámoslle que non é moi difícil, é moi fácil andar polas calles de Muros, do Concello de Muros, de todo o Concello, sobre todo polo casco, e ver as calles verdes. Vostede en máis dunha ocasión dixo que me parecían a mí que estaban verdes. Pero se sube por aquí ou se sale por aí diante, ve que as calles están totalmente verdes. E levan así 4 anos. Entonces, a pregunta é, cando se van a limpar esas calles? O das losetas o preguntou tamén a voceira do Partido Popular, e nós queremos preguntar se se vai tomar algunha medida con respecto a basura que hai polo suelo dos cans. Porque hubo un momento onde parece ser que estaba funcionando a recollida da basura dos cans e agora mesmo é un desastre. Que pasa co mercadillo? Que os martes casi non hai mercadillo. Nin abaixo, nin arriba, nin un lado. Non sei se foi unha orden do Concello, se marcharon voluntariamente, si que pasou. A verdad é que desde que vostede está, o mercadillo está se arruinando, como todo que arruinou vostede, e é unha pena porque o mercadillo en Muros era unha tradición de muitísimos anos que funcionaba moi ben, e ahora mesmo estamos bajo mínimos. Tamén queremos saber, o domingo é o día das comparsas, e
y todas las cadenas de televisión dan chuvia. Ojalá se equivoquen. Pero si non se equivocan, e iso espero que non lo conteste no próximo pleno, como vai a facer co desfile das comparsas? Vanse trasladar ao pabellón ou faz igualmente pola calle? Porque nas bases non se pon nada. E tamén nos gustaría que puxera ou que comunicara de alguna maneira que nas bases ponse que o xurado que consta cun representante de cada grupo político, e iso non é certo, porque nós non designamos a ninguén. Entón, queremos que a xente de Muros sepa que o Partido Socialista non forma parte de ese xurado. Iso tampouco pode ser para o próximo pleno. E nada máis. Pero se o pode contestar as urgentes. O próximo pleno contestolle. O das comparsas tamén? BNG. O das comparsas tamén? É o turno do BNG. BNG. Estamos hoxe celebrando que posiblemente será o penúltimo pleno desta legislatura, como moito o antepenúltimo. Unha legislatura que nós xa valoramos nos pasados plenos como moi difícil, non só para a práctica do goberno en sí, senón difícil ata para as que intentamos ser unha ferramenta útil para o pobo de Muros desta oposición nestes 4 anos. Conseguironse feitos durante estes 4 anos moi importantes, como aprobar a reforma por fin do Cine París, importantes inversións realizadas en saneamento ou a tan ansiada remodelación do Paseo de Esteiro. Pero estes feitos son en sí a anécdota no que foi a realidade diaria da vida municipal nesta legislatura. Dicíamos desde o BNG fai 4 meses que aínda quedaba tempo para mudar a situación, solucionando algúns dos moitos temas que temos sobre a mesa esperando que se arranxen, para poder decir que a legislatura non fora unha legislatura perdida. Temos unha recua de problemas máis e asuntos menores e non tan menores pendentes desde fai meses de poder expoñelos aquí, mas a estas alturas entendemos que non ten sentido seguir a pedir solucións a que non foi capaz de solucionar prácticamente ningún dos problemas que puxemos enriba da mesa nestes 4 anos. Problemas que non sempre requerían grandes investimentos ou grandes acordos unánimes, requerían únicamente capacidade para traballar ordenadamente. Sabemos que foi unha legislatura con grandes deficiencias técnicas e humanas, pero hai unha chea de cousas, como, por exemplo, este ferro deste columpio, que fai xa 3 anos que o dixemos por primeira vez aquí neste pleno, que estaba en mal estado nos columpios do Furón. E entendemos que en 3 anos, aínda que non houbera interventores nin secretarios, ben se pudo ter amañado. 3 anos e sigue igual que a primeira hora. Falamos do noitebús en repetidas ocasións, ata chegar a ter unha moción que foi aprobada no primeiro ano do mandato. Esta medida sigue metida nun caixón. Falamos da RPT. Vais aprobar a RPT nestes 2 meses que vos quedan? Falamos do DSL e do sinal da televisión en Abelleira Torea, do pau da baixada de Ventín, que xa estaba solucionado fai 2 anos e segue no mesmo sitio, dos pregos do bar de San Francisco, que en teoría xa están listos, a ver se é certo. Denunciamos reiteradamente que se están a levar a cabo obras ilegais na ocupada Illa da Creva sen que fixerades absolutamente nada. Pedimos unha outra vez que se trouxeran a debate uns orzamentos. Aínda estamos a tempo, señor concelleiro de Facenda. Aínda estamos a tempo. Temos aprobadas as obras do Cine París, parece ser que por fin se vai a facer, pero tamén as do Chalón, do campo de fútbol, de Miraflores e tantas outras que seguen sen executarse, nin teñen pinta de que se vayan a executar a curto prazo. Queremos saber, en definitiva, señora alcaldesa, se nestes 2 meses habedes de ser capaces de deixar a casa mínimamente arrombada. Moitas grazas. Bueno, pois no próximo pleno contestamos. Vale. Bueno, pois con isto remata o pleno. Moi boa noite. Debieron de fotocopiar mal los decretos. Sí, non sei. Eso me lo dejas para la... Esto.